Sexan benvidos a esta nova cita aquí en Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra en Canal Rías Baixas. Como lles decía anteriormente, para falar das peaxes da Autostrada do Atlántico, dos prezos da AP9. Menuda máquina de facer cartos en virtude dos datos que imos barallar nos vindeiros minutos. E probablemente aínda máis, tendo en conta as previsións de incremento dos prezos que están a manexarse e que confirmaránse cara ao 1 de xaneiro, si é que finalmente entran, abren concretamente as novas infraestructuras que están a piques de rematar. De todo iso e todos os aspectos vencellados o asunto, estamos a punto de falar cos nosos invitados de hoxe, que paso xa a presentarlles. Aquí o meu carón, Teresa Ejerique, deputada autonómica do Partido Popular. Benvida, Teresa. Gracias, Juan. Outra deputada, en este caso do Partido Socialista, Patricia Vilán. Que tal, Patricia? Hola, que tal? Benvida. O representante dos empresarios do transporte, presidente da Federación Galega de Transporte de Mercancías, Ramón Alonso. Benvido, Ramón. Moitas grazas. Sen dúbida, grandísimos perxudicados tamén eles por este asunto dos prezos. Outro deputado autonómico, membro ademais do Goberno Municipal de Pontevedra, Luís Bará. Benvido, Luís. Que tal? Hola, boas. Finalmente, Juan Loureiro, que é presidente da Federación de Vecinos Castelao de Pontevedra. Que tal, Juan? Benvido. Por certo, unha federación de asociacións, un referente, un axente social que leva moitísimos anos bregando pola cuestión esta das peaxes e os agravios comparativos, que deso moito hai e tamén falaremos nos vindeiros minutos. Se lles parece ben a vostedes e tamén a ustedes nas súas casas, voulles a ler os últimos datos que coñecéronse a propósito da facturación de AP9. Concretamente, ingresa 265 euros cada minuto. Cada hora, case que 16.000 euros. Estamos a falar de peaxes, por suposto. 380.000 euros o ano, algo máis, perdón, cada día. E, polo tanto, o ano, 139 millóns de euros. Hombre, 380.000 euros o ano non estaría mal, verdade? Pero 139 millóns de euros é unha auténtica pasada. Dá de sobra, dicen, para pagar unha ponte de Rande e outra tamén despois. Debate aberto, que lles parece unha ronda inicial de intervencións, que lles parecen estes datos. Por exemplo, empezo con vostede, que é representante dun dos colectivos que leva tanto tempo bregando precisamente por esta cuestión dos prezos da autopista do Atlántico. Sí, concretamente desde o ano 99. Desde o ano 99. Pero, bueno, tío dixeches, non? É dicir, isto é un sinsentido xa. Entendemos que isto é unha verdadeira burrada, unha verdadeira pasada, que simplemente, como dato, decirvos que nosa semana que ven, o que é a Federación de Veciños Castelao, vai ter unha comisión permanente, para decidir si volvemos digamos, as rúas, a convocar a plataforma ou non. Vai a ser un dos puntos que imos a levar o próximo... Por certo, porque a Federación de Vecinos Castelao estaba en aquela famosa plataforma antipeaxe, pero teño a sensación de que aquel colectivo estaba moi dominado pola xente do Morrazo e que, claro, acadaron o seu obxectivo e aquelo máis menos desapareceu, non? Ou non? Sí, a ver, o que pasa é que a partir do ano 2007, cando eles conseguiron o seu obxectivo, foi cando a plataforma, digamos, que mudou ou cambiou a súa xunta directiva e pasou a estar composta por persoas cercanas á nosa zona, Pontevedra, Marín e todo isto. Que pasa? Que, claro, digamos que o que nós pelexamos é moito máis complexo, porque é moito máis custoso para a empresa neste caso, entón é dificilísimo. Pero, bueno, non sei, estamos con algunhas cousas, imos conseguindo cousas pouco a pouco. Falaremos diso nos vindeiros minutos, porque ademais, eso de que a empresa non perde nada, absolutamente nada, vai recuperar incluso ese dinero, esos cartos concretamente da viaxe de volta no tramo Pontevedra-Vigo. Representante dos camioneiros, dos transportistas de mercancías de toda a Comunidade Autónoma de Galicia e tamén presidente da Federación Provincial. No seu caso, logo miramos os números concretos do que ten que pagar, por exemplo, un vehículo pesado, pero así, en termos xerais, como resulta para o sector que vostede representa esta anunciada subida de peaxes? Bueno, pois para o sector foi unha sorpresa ler a prensa e ver máis perto dun 4% de subida que se prevé. Pensábamos que estábamos pagando demais,
en vez de rebaixarnos o precio, pois topámonos con ese perto do 4% que parece que van a subir. Por lo tanto, sorpresa por un lado e un pouco ou moito de indignación tamén, porque efectivamente un camión desde Ferrol a Tui, que é o traxecto desta autoestrada, O completo. pois acerca só 90 euros ahora, non? E 90 euros é unha barbaridade. Por lo tanto, o sector colleo con preocupación, porque o ano pasado desapareceron 7.000 empresas de transportes en España por a competitividade, porque non se gana carto neste mundo, e con estas cousas, pois as cousas empeoran, claro. E ademais a Xunta quere que vostedes vayan pola autoestrada, pero claro, vostedes dicen a que prezo? Sí, nós estamos encantados de ir pola autoestrada, sin pagar. No, digo sin pagar porque os transportistas, non só os camioneiros de gran tonelaxe, tamén os que reparten paquetería, no gasóleo que pagamos, o máis do 50% son impostos. Por lo tanto, nós creemos que neses impostos debía de estar o poder circular por calquer vía, sobre todo que sea segura, e que non interrumpa e que non moleste aos demais, e iso é o mellor sitio para ir é a autoestrada, pero sin pagar, porque creemos que o pagamos de outra maneira, non? Imos coas tres posicións políticas aquí representadas. Supoño, ademais, se digo que están no fundamental de acordo, pero a partir de aí, nas formas, nos formatos, empezan as serias diferencias. Digo porque asistimos a semana pasada, se non me lembro mal, a un debate encendido no Parlamento de Galicia, no que, digamos, no núcleo duro, as tres forzas políticas aquí representadas están de acordo en que habría que retirarle ao Goberno Central a tutoría, digamos, sobre a autoestrada e recuperarla para Galicia, tamén do acordo que adoptou o Parlamento de Galicia. Pero a partir de aí empezan as bofetadas entre todos ustedes, porque hai acusacións mutuas de responsabilidade e de decisións adoptadas por uns ou outros gobernos do Estado. Aquí supoño que para o Bloque Nacionalista Galego o papel é máis enxelo, non? Máis fácil. Vostedes falan, señor Bará, corríxame se me equivoco, de o grande atraco a mano armada en Galicia. É correcto? Sí. A nos parecenos, desde logo, un auténtico roubo, unha estafa, non? Que non é só agora este incremento do 3,8%, senón que levamos sufrindo nos últimos 7 ou 8 anos ata o 36%, que é 4 veces máis do que aumentou o IPC, que é unha barbaridade. Pero, bueno, tamén no caso do gasóleo, por exemplo, en Galiza está incrementándose 4 veces máis do incremento que se produce no Estado. Entón, toda a historia da AP9 é a historia dun agravio, dun roubo, dunha estafa que foi consentida, alentada e promovida por gobernos do Estado, sexan da cor que sexan, que lle deron beneficios e prebendas, entre elas unha prolongación da concesión de 25 anos e unha privatización tamén a un prezo escandalosamente baixo. Por ir subindo un pouco a graduación, digamos, deste debate, considera vostede que tanto gobernos do Partido Socialista como do Partido Popular tiveron responsabilidade en actuacións anteriores que estamos a pagar agora? Hai dúas cuestións aquí a ter en conta. Unha é a transferencia. A transferencia sempre foi vetada polos gobernos do Estado, sexa a cor que fose, e agora asistimos a un acordo no Parlamento Galego que tal día como a hoxe, que nos chamamos o Día da Vergoña, o pasado 13 de decembro do ano 2016, foi vetado no Parlamento do Estado polo Goberno do Partido Popular. Iso sería un paso adiante que Galiza tivese o control da AP9 porque podería marcar dunha maneira máis directa a concesionaria, e despois está a cuestión do rescate da concesión, que é un tema moi complexo, e a rebaixa dos peaxes, que tamén se pode analizar e falar, porque hai outras autoestradas do Estado que teñen bonificacións e rebaixas que permiten que teñan uns prezos máis asequibles. Pero aquí toda a historia foi de incremento de peaxes, de subas, de incremento da concesión e de privilexios e beneficios que foron concedidos como os convenios do ano 2011 e 2013, que son a base deste incremento que estamos a falar agora, aprobados por gobernos do Partido Socialista e do Partido Popular. Cita vostede os convenios do 2011-2013, en 2011 firmou Pepe Blanco, entón ministro de Fomento, en 2013 firmou Ana Pastor, entón ministra de Fomento. Goberno PSOE, goberno PP. Matices, Partido Socialista, Patricia Vilán? Bueno, cada un, evidentemente, no momento en que xestiona un país, neste caso no seu momento no ano 2011, ten que asumir as responsabilidades que lle corresponden naquele momento. O momento era de crise, efectivamente o Partido Socialista ten unha parte de responsabilidade na subida das peaxes, iso é evidente. Houve un convenio, no convenio acordouse unha suba, era un momento de crise moi profunda, o financiamento para as obras en Santiago de ampliación
dos carrís e da ampliación da ponte de Rande non había financiamento público, foi necesario ampliar a concesión e ninguén pode negar. Con posterioridade, ao noso entender, o Partido Popular, a través da ministra de Fomento, incrementou aínda máis o custe sobre os cidadáns a través das peaxes polo convenio que se acadou despois e a suba do IVA do 18-21%, que ao final acabamos asumindo todos ao ser un imposto de carácter indirecto, e esa responsabilidade é innegable no seu momento, non? Agora ben, nos creemos que coincidimos en que a transferencia é imprescindible. A semana pasada falábamos no Parlamento, nunha das preguntas ao presidente, que un transportista que vaya, seguindo o exemplo que dicía Ramón, que vaya dende Tui ata Coruña, levando fresa, vai salir máis caro que indo dende o Bierzo a Coruña, e iso é absolutamente ridículo, porque Vigo-Coruña é o corredor principal, é a arteria principal económica agora mesmo da nosa comunidade autónoma. Por lo tanto, hai que solucionalo, e para nós a transferencia a nosa comunidade é imprescindible, podese xestionar de maneira global dende o goberno galego e homoxeneizar as tarifas, que tamén poderíamos facernos, e logo creemos que é imprescindible que o Ministerio de Fomento asuma os custes agora mesmo, que xa non estamos nunha época de recesión, sino de avance económico, que sexa o Ministerio de Fomento quen asuma os custes da suba das peaxes, porque se pode facer. Debennos ao redor duns entre 400 e 500 millóns de euros. Do ano pasado, no ano 2017, o Estado Central decidiu non aboar fundamentalmente polo AVE a Galicia, pois se nos deben eses 400 que se empleen na AP9 nestas obras, e que sexa o Ministerio quen asuma esa suba. E os matices do Partido Popular, Teresa Jerique? Os matices, aquí falamos duns feitos, unha estrada que bueno, ten unhas condicións como tantas estradas que hai no Estado español, que é unha concesionaria. A verdade é que o incremento da peaxe temos que falar que é moi alto, pero si é verdade que a metade dese incremento é polos convenios dos que falamos. Claro, non ten moito sentido que no 2011 a ampliación da ponte de Rande estivese blindada no Boletín Oficial do Estado coa suba de 1%, así redactado textualmente, durante 20 anos, e que agora, por exemplo, o voceiro socialista pida que eso pois sexa asumido polo Estado, é dicir, polo propio Ministerio, porque agora non están gobernando. É dicir, hai que ter en conta que a ver, as contas públicas son as contas públicas, e de verdade despois falábamos das plataformas antipeaxes, e si é verdade que si estamos moitas veces bonificando algunhas zonas de peaxe, pois sempre a veces ten algún agravio, algunha contraprestación. Falamos, por exemplo, tamén cando se eliminou a peaxe do Morrazo. Creo que o maior agravio na zona sur, en área metropolitana de Vigo, é que a de Redondela, por exemplo, siga tendo peaxe, cando ademais, por exemplo, ni sequera se emprega a ponte, e despois, claro, ao retirar o peaxe do Morrazo, tivemos que asumir o pago da metade desa peaxe, que son 400 millóns de euros o ano por parte do goberno galego. Bueno, pois, que se fai? Como 400 millóns de euros o ano? Perdón, 400 millóns de euros en total, para amortizar o total, perdón. Que pasou agora? Que eso se conseguiu que eso pagase o Estado, que é o reparto por todos os españois, non somente dos galegos, porque son estradas do Estado. Hai que dicir que estas estradas están por toda España, e si é verdade que a AP9 é unha das máis caras, pero en Galicia tamén se levan facendo, agora nestes últimos anos, eu o digo dende o propio goberno galego, estradas libres de peaxe, que son polas que temos que apostar e buscar alternativas e intentar, eu aquí ademais con todo o respeto e ademais con todo o razonamento que poden ter as plataformas antipeaxes e os transportistas, creo que temos que buscar alternativas e solucións para as bonificacións, sobre todo das persoas que están utilizando a AP9 para traballar, como foi o caso da peaxe Vigo-Pontevedra e da liberación do convenio de 2013. Eso tamén está agora agravado e incrementa tamén a peaxe agora, un 0,93 anos. Claro, a final temos que ver as cousas abertamente, a hora de facer obras e de facer os convenios, eu creo que ten que debaterse moito co sector, e si é verdade que todos os gobernos, neste caso, pois temos responsabilidades, pero hainas de todo tipo. Quero dicir, agora o goberno PP, a AP9 parece, en moitas declaracións que escoito no Parlamento, que escoitamos, parece que é unha estrada do Partido Popular, e non, é unha estrada, é un sistema de estradas que existe en todo o mundo, ás veces hai peaxes, incluso en Londres cobran unha peaxe na propia cidade para fomentar o transporte público. Eu creo que temos que buscar alternativas en transporte ferroviario, xa nos últimos anos melloramos, temos que buscar alternativas tamén, o mellor, a facer algunhas estradas. Eu non sei se o Partido Popular, xusto antes das eleccións xerais, se gobernara,
tería asignado a esa ampliación da Ponte de Rande con esas condicións. Quizáis sería máis atractivo facer unha alternativa nunha autovía e non ampliación da ponte, dicir, eu non quero tirar as pedras do pasado, hai que tirar para adelante, e seguramente a obra da Ponte de Rande é unha obra que, bueno, que vai ser amortizada e que será moi útil. Pero eu creo que xa, bueno, o señor Vara dicía ao principio, xa se vemos a traxectoria da P9 e os incrementos da peaxe da P9, pois é verdade que ao final é unha concesionaria, unha concesión que estamos arrastrando, e creo que en Galicia o 60% da poboación que está aglutinada nese piar que é a P9, pois quizáis deberíamos de insistir máis dende Galicia e Madrid, e eso estamos todos os grupos de acordo en que se xase esa transferencia, e ter un pouco máis de presenza. Somente desde hai un ano temos unha comisión en Madrid na que Galicia pode falar. Ata este momento Galicia non tiña voz ali. Bueno, con moi pouco resultado, polo que se ve, non? Porque... Polo menos, pois xa conseguimos que eses 400 millóns de euros, que non son o ano, que son o total, o paguen todos os españois e non só os galegos. Eso é un conto chino, porque xa deixou claro o Ministerio do Fomento, no decreto que publicou, que iso asume o Ministerio do Fomento porque hai un novo cálculo da compensación e permite, polo mesmo precio que o acolla, que o compense o Ministerio do Fomento, polo tanto, é un conto chino, non hai ningún aforro por parte dai, porque xa oía... Pero, bueno, eu o que quero decir é que o Partido Popular está gobernando en Madrid, está gobernando en Galiza, o Partido Popular foi quen vetou unha lei que foi aprobada por unanimidade no Parlamento galego, e iso está aí, e vostedes do Partido Popular galego o que están sendo é cómplices e colaboradores de todas as decisións que se están tomando desde o Goberno central. Están dicindo amén, están dicindo que sí, porque xa me dirá vostede que tomemos un acordo no Parlamento galego unanimemente para que se transfira a autoestrada, xa non digamos o rescate da concesión, pero polo menos a transferencia, e resulta que o Ministerio do Fomento fai un informe contrario, e vostedes din amén. Vostedes están justificando, están colaborando, están sendo cómplices de todas esas decisións. Nos estamos pedindo, ademais, que tomen medidas contra a concesionaria, porque hai un mal servizo, hai atascos, están reducindo persoal. Que medidas se poden tomar? Pódense, por exemplo, no ano 2014, o Goberno Central, a ministra de Fomento, a señora Pastor, anunciou unha auditoría global, anunciou un expediente sancionador, non houbo nada de nada. Recentemente, de verán. Claro, hai colas repetidamente, en Rande hai accidentes repetidamente, houve un atasco monumental o 27 de outubro que foi causado por un erro de planificación nas obras, que é culpa da concesionaria, e non houve ningunha sanción. É dicir, aquí a AP9, Audasa fai caixa, cobra peaxes, incrementa as peaxes, fai caixa, tivo 46 millóns de beneficios o ano 2016, que é un escándalo, con iso podíase financiar, por exemplo, todas estas obras de ampliación, e non hai nin a mínima sanción. Isto é un trato absolutamente de favor, porque ademais hai que ter en conta que o Estado beneficiouse con 1.586 millóns de euros, que iso sí son cartos da privatización, aquí non vimos un peso, e Audasa paga tamén os seus impostos en Madrid, leva pagado máis de 500 millóns en impostos. Fiscalmente paga en Madrid. Ten a sede fiscal en Madrid, iso é outra, non? Que está aquí recaudando, e recaudando ben, é unha das... A grande parte dos beneficios da concesionaria, por certo, propiedade dun fondo de investimento norteamericano que ten o nome de Capital Corsario, non? Que é un nome tamén moi esclarecedor, veñen aquí a facer o Corsario, non? Pois eses cartos páganse en Madrid, recaudos o Estado. Cando se fala de financiación autonómica, tamén hai que ter en conta o que ingresa o Estado. O debate está aberto, para todos. Son matiz. Quería decir que o Partido Popular de Galicia sempre estivo a favor da transferencia da P9, que iso é unha cousa que o Bloque Nacionalista Galego, cando estaba gobernando en Galicia, votou en contra da transferencia da P9. E que iso hai que lembralo tamén, porque a liña, mira, non somos realistas. A ver, o que ocurriu naquel momento, iso é algo que o presidente Feijóo saca reiteradamente no Parlamento, ele estaba ali, e eu non estaba, pero así non foi. Foi que o Partido Popular naquel momento presentara varias emendas en conxunto, pretendía que se votasen conxuntamente, e nesas emendas iba tamén a transferencia da AP9. Non se podía desmembrar, non había posibilidade de votar por separado. E, polo tanto, iba dentro de un paquete global que non coincidía naquel momento co goberno que había naquel momento. Pero creo que o debate sobre o que se fixo, o que se deixa de facer, creo... Bueno, pero é un matiz. Debemos ter un poquinho de memoria. Cando estábamos na plataforma no ano 99, que estábamos... Debemos lembrar que queríase poñer no 99 unhas cabinas de peaxe entre Puxeiros e Peinador. Conseguimos quitalas. Bueno, pois no ano 2000, o que hoxe é presidente do goberno, pontevedrés por excelencia, o señor Mariano Rajoy, dixo textualmente que se iban a suprimir as peaxes de toda os tramos que había daquela. Estamos no 2000,
17. 18. Casi 18. E aquí o debate que estamos vendo é si procede ou non procede un incremento do 3,84 Casi do ou do 4%. 4%. Contrato. Cando É que claro, realmente, claro, cando pero estás gobernando as cousas non é xa, eliminar pero- peaxes, Claro, todos, pero- a todos nos todos Sí, os pero o que eu quero facer, claro. o que eu quero facer chegar é que ver Se é que bo e malo. que realmente o que non se pode facer cando alguén está na política e goberna é deixar hipotecado o futuro dos que veñan para recuperar determinadas cousas. Porque entón, digamos que o fai calquera cos cartos dos demais e cunha empresa privada goberna hasta o meu fillo. Pois, Hasta o meu fillo, porque se non teño cartos é moi fácil. Eu amplío o rande, como amplío o rande? Moi fácil. Cartos para a a mí eso empresa. tampouco me parece unha decisión Ramón? apropiada. Escapar das guerras políticas. Porque porque a mí malme todas as forzas políticas. De feito, levamos anos xa, estuvo gobernando o PSOE co Bloque no seu día, e tampouco lle vi moita guerra en ese sentido, non? Que fixeran algo positivo en ese sentido. Por lo tanto, os empresarios que pagamos tanto diñeiro por pasar por esta autoestrada, o que nos viña ben é que se puxeran de acordo en vez de discutir moito, os políticos, por exemplo, en facer esa carretera que está aprobada entre Pontevedra e Vigo, Esa autovía famosa. esa autovía sería estupenda, porque se fixéramos esa, despois só nos quedaba a Calde de Reis, despois a Santiago, despois hasta Ferrol, unha autovía que podía perfectamente ser a solución para que non lle pagáramos tanto a Audasa e que ese corsario americano non se puxera rico. Si a cousa está tan complicada de que hai unha concesión dada, que eu creo que está a amortización da autoestrada no seu día deuse por uns anos, que creo que xa pasaron, Sí, Quedalle 31. eu quedei 31 porque os foron incrementando. claro. Pero 2048. como eso parece que 31 anos van a estar empeñados os nosos fillos e casi os netos, a mellor a solución é ir facendo ao lado unha autovía que permita que a xente elixa. E non sería máis fácil, perdón, Claro. rescatar e liberar de peaxe. Non sei se esa é a solución. cerca de Eu creo- 1.500 millóns de euros. Non sei se E esa é a tamén solución. ten que plantearse... Se hai alternativas. E o Hacer orzamento estradas. das Perdón, rutas son 9.000 unha millóns. pregunta nada máis. Imos a publicidade, porque prácticamente, decían vostedes, moito tempo falando da autopista. 25 minutos xa, así, de repente. Enseguida, Fernando. Unha pregunta. Lembran algún de vostedes canto costaba aquela famosa, canto se presupostaba de orzamento daquela famosa autovía alternativa? Porque probablemente sería moitísimo máis que 1.500 millóns, non? Supoño. De eso só digo unha cousa. Se eu collo unha concesión, vou a unha concesión e me entregan e dice, usted ten autopista de 30 anos, eu sei que aos 30 anos teño que deixala. Entón, o que debía ser é que o goberno de turno, ao acabar, rescatara Claro. e dixera, ahora saco outra, si acaso, saco outra concesión para o mantemento. Pero como vou a pagar igual ahora que está amortizada o 90%, polo menos, da autoestrada? Por que teño que pagar igual que o ano 1, que estaba a cero de amortización? Eu non entendo, como ciudadano, non É entendo. unha boa pregunta para pechar este primeiro bloque e voltar de seguido no segundo aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Ata agora mesmo. Seguimos en Contraste, segundo bloque, falando hoxe dos prezos das peaxes da autoestrada do Atlántico, da AP9, que anuncia unha nova suba, en vai a suba casi preto do 4% a partir do 1 de xaneiro. Seguimos falando con Teresa Jerique, Patricia Vilán, Luis Bará, Ramón Alonso e Juan Loureiro, que son hoxe os nosos invitados. Retomamos onde o deixábamos hai un momentiño con Ramón Alonso e unha pregunta que lanzaba ao aire, pero antes, porque senón logo eles non me deixan, empezan e non hai maneira, non hai xeito de colocar a enquisa que fixo o equipo de Canal Rías Baixas nas rúas de Pontevedra preguntando a xente como encaixa precisamente esa anunciada suba. Hombre, mejor es ir por la autopista, aunque te cueste un poco más, porque llegas más rápido y con un poquito más de seguridad, a mi forma de verlo, ¿no? Pero claro, tocando al bolsillo, pues hay que medirse un poco, tal y como están los tiempos. No la uso mucho, la verdad, y generalmente ya cuando la uso la evito y cojo el tramo de Vilaboa. Hombre, hay tramos muy cortitos y que a veces son excesivamente caros. Hay otros más largos que, bueno,
se puede tolerar, pero los tramos generalmente más cortos no sé por qué son los más caros, eso estoy seguro, vamos. Para los que tienen que andar todos los días, para los trabajadores que tienen que andar todos los días, muy caro. Los que vamos de vez en cuando, pues bueno, más o menos, pero para los obreros que tienen que ir todos los días, suponer para Vigo, es caro, yo lo veo muy caro. Que os rebaixen xa, moi mal porque todos temos que pagar aí para ir e volver, e hai xente que está utilizando para ir a traballar, non para ir de vacacións ou eso. En otros lugares de España, en otras zonas, son muchísimo más baratos los peajes. Y realmente estamos pagando ahí un impuesto que no tiene razón de ser. Deberían ser gratis todos. Bueno, é o normal, non é moi caro. Sí, pero vai por Barcelona ou por aí, por Madrid, ya verás o que pagas. No, que hay muchos, en Cataluña tenemos muchos de peajes y no estamos de acuerdo. Nos gustaría que no hubieran, evidentemente. Un pouco, está máis caro, agora en Portugal. Pues claro, si te digo que es muy carísimo, por eso digo que es muy abusivo, que debían de retirarlo. Eso ya hace, no sé, como unos 5 años que debía estar eliminado ya. Pues claro, porque yendo por Cangas no cobran y por Pontevedra sí. Pues que es carísimo, ¿qué voy a opinar? Que es muy caro. De hecho, yo no la uso nunca. Prefiero dar la vuelta por Redondela y voy antes. No se puede pagar, te gastas más en autopista que en el combustible que gastas, que en gasoil. Muy caro. Tenía que estar todas en poder del Estado y fuera. Home, Redondela é unha volta de... pero, bueno, a alternativa da Nacional 554, verdade? A de Vilaboa, moitísima xente, apaña por aí, aforra a peaxe. Bueno, é evidente que a xente non lle gusta os prezos que ten a autoestrada e considera que probablemente está máis que amortizada, o que ilvana perfectamente co que plantexaba precisamente Ramón Alonso, presidente dos transportistas, dos empresarios, dos transportistas de mercancías da Comunidade Autónoma de Galicia, e que deixaba aí colgando no ambiente. Como se xustifica se unha autoestrada está máis que amortizada, que permítanse ou se firmaran no seu día acordos que permitan agora que a Audasa siga incrementando os prezos, as peaxes da autoestrada? Pregunta aberta. No seu día eu entendo que foi para asumir as obras que se fixeron tanto na entrada de Santiago, a ampliación da autopista, como a Ponte de Rande. E a verdade, calquera que utilizase e que utilice a entrada en Santiago fundamentalmente para os traballadores que van á Xunta, por exemplo, aí era imprescindible a ampliación da autopista porque había atascos todos os días, había accidentes diariamente porque a entrada era moi perigosa e o mesmo pasaba na entrada a Vigo pola Ponte de Rande. Quero dicir, era algo que era necesario, as obras e precisamente a ampliación do convenio, o novo convenio con Audasa por parte do Estado, veu derivado desas obras. Eso é o que se entende. E supoño que, eu creo que no seu momento estou plenamente convencida, as contas se tiveron que facer. Outra cousa é que a suba que hai agora, a suba era dun 1%, agora vai subir este ano un 3,81% de momento. O mellor, o que ti dicías, o 1 de xaneiro sube un 4, non sei canto, porque hai unha semana, cando nos chamábades, era o 3,1 e agora xa é o 3,81. Veremos que pasa a semana que ven. 8 décimas en unos días. Por iso digo que non se sabe o que pode pasar. Eso quere dicir agora a suba excesiva. Se era unha suba do 1% no ano 2011 e agora xa estamos casi no 4%, a diferencia ten que salir de algunha parte. Pensemos no IBE. O IBE subiu escandalosamente o prezo de todos os produtos, porque o IBE subiu moito no seu momento. E tamén o IPC, que ten subido moito, e iso tamén deriva da actuación económica dos gobernos de turno en algún momento, neste caso do goberno de Mariano Rajoy. E eu quería tamén poñer en solfa actuación dunha galega que é a presidenta da Cámara Nacional, que é Ana Pastor. Cando fora ministra. E que foi no seu momento ministra de Fomento, pero que no momento en que esa proposición de lei que foi acordada por todos os grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia foi a Madrid e entrou na mesa, ela foi unha das persoas que vetou a transferencia á nosa comunidade autónoma. Claro, porque neste tema a nos parece un escándalo porque non é que se vetase
a lei, vetouse a tramitación da lei. É dicir, que non se dou siquera a oportunidade de que tivese tramitación parlamentaria, que houvese debate no Parlamento e que se votase despois, incluso que se cambiase a lei, se consideraba que non estaba ben feita, pero que xa, co informe do Ministerio de Fomento, a mesa, cos votos do Partido Popular e Ciudadanos, vetou, impediu a tramitación. E claro, isto vai na liña do que decimos, do agravio, da afrenta ao país, ao Parlamento galego, que aprobara por unanimidade esta lei, e todas as decisións que, claro, os datos, ademais, son claros, non? Os datos de beneficios da concesionaria, en todo o período da concesión, falan de 2.500 millóns de euros. E, daqui ao ano 2048, a empresa di que vai ingresar 9.400 millóns de euros. Desde o ano 2011 fixeron as contas, non? Entón, isto non pode ser, é dicir, que se ampliase a concesión 25 anos, que vayan a ter estes beneficios, que digan que non é posible o rescate da concesión, que é moi costoso, cando, no caso das radiais madrileñas, están falando de rescatalas por valor de 4.000 millóns de euros. É dicir, que hai diñeiro para rescatar as radiais madrileñas e non hai diñeiro para rescatar a P9. E nós, ademais, entendemos que cos beneficios que ten a concesionaria, cos ingresos tamén que ten o Estado a conta da autostrada, que era posible financiar esas obras sen que repercutisen no incremento das peaxes. E, desde logo, o que hai que plantexar seriamente é a xestión galega e que sexa unha autostrada libre de peaxes para precisamente facilitar a mobilidade, porque Pontevedra e Vigo son dúas cidades que tiñan que estar perfectamente comunicadas, libre de peaxe, porque son dúas cidades que son prácticamente a mesma cidade e hai que facilitar esa mobilidade sen estes prezos abusivos. Con urbación. Con urbación, sí. Bueno, de momento varios temas aquí. No primeiro lugar, falan, ti dis que, señor Barao, di que falan de rescate das radiais de Madrileñas, pero de momento non se rescatou ninguna estrada, eu digo que a AP9 é unha estrada estatal. Como hai moitas de pago e de peaxe, falaban na enquisa, vémolo que falaban de que era moi cara, pero hai estradas no País Vasco que son moi caras tamén, son do Estado. Eu insisto neste sentido, que tamén falaba o voceiro da plataforma, que son herdanzas que temos de diferentes gobernos, ademais asumindo, dentro do punto de vista político, que pertenzco a un partido político, que é o Partido Popular, pero tamén que a señora Vilán falaba aquí dunha persoa en concreto, e tamén vou falar dun ministro en concreto, que foi o ministro José Blanco, porque realmente a ampliación da Ponte de Rande, 48 horas antes das eleccións, asinou ese convenio que incrementaba nun 1% as peaxes durante 20 anos para a ampliación da ponte, sabendo que non ia estar de cara ao futuro, polo menos xogándose de cara ao futuro se realmente o goberno do Partido Socialista iba a continuar ou non. Quero dicir que si é verdade que, bueno, pois hai que ter quizáis un pouco máis de responsabilidade nese tema e facer as cousas máis abertamente, porque no momento da Ponte de Rande de saber se se quería ampliar, que se non se quería ampliar unha cousa, algo territorial, igual que os accesos en Santiago. Aquí no sur de Galicia hai un alcalde que fala e critica permanentemente os accesos do sur de Santiago. É dicir, unha estrada, eu entendo que temos que ser, neste caso solidarios, unha estrada estatal e realmente hai un contrato. Que os que estamos en Galicia coñecemos perfectamente, sabemos o agravio que hai comparativo en diferentes peaxes, tramos curtos que son caros, algúns tramos que creemos que ademais se usan con moita frecuencia que deben de... Pois eso é, por eso estamos pedindo dende o Goberno galego a transferencia. Que chegue ao Parlamento o Congreso dos Diputados, en nos 40 anos de democracia nunca se transferiu. Non houbo transferencias de estradas. Por certo, porque hai uns contratos que se fixeron hai 40 anos que están blindados. Transferíronse autoestradas a Cataluña e a Euskadi, pero a realidade é que o BNG presentou moitas veces propostas no Parlamento no Congreso dos Diputados que foron votadas en contra polo partido gobernante, porque non houbo vontade realmente de transferila. Nun ano xa conseguimos, polo menos, aforrarnos os 400 millóns de euros. Eu vou insistir neste tema. Pero que non son 400 millóns de euros. Non fales dos 400 millóns de euros, porque o Consello de Contas fala de 180, para empezar. Pois 180, como si son 10, señor Bará. Pero xa che expliquei antes que vai asumilos o Ministerio de Fomento, porque hubo un novo cálculo da compensación e a cantidade que hai que pagar e a que pagaba xa o Ministerio de Fomento, co cal ese o aforro. Que pagamos todos os españoles. Todos os españoles, non só os galegos, por lo menos non só os galegos. Pediu a palabra, sí. De todas formas, as transferencias ao País Vasco fixéronse, pero siguen sendo carísimas ao País Vasco tamén. Máis caras ainda. Tamén o nivel de vida no País Vasco é moito máis elevado do que temos en Galicia. Eso tamén, eso tamén temos que ter en conta. E en Cataluña tamén. Andalucía están libres de peaxe. Se o nivel de vida fora maior, estarían ben as peaxes. Quero dicir, aquí non podemos mezclar tampouco temas. Non estamos mezclando, hai un exemplo con un nivel de vida determinado. Para que o administre a administración galega e vai costar máis caro ou igual, eu casi prefiro que estén onde están. Porque claro, para gastar papel nun periódico non me vale.
A transferencia é para controlar, para empezar, para controlar a concesionaria, para que funcione ben o servicio, para evitar os abusos, para evitar os atascos, para poñer de multas, para mellorar a conservación, para que as peaxes estean compensadas, para que se negocien bonificacións, por exemplo. Eu como pagador de impostos, e que represento a 25.000 camións que andan pola autoestrada todos os días, o que me gustaría era unha política, uns políticos que se pelearan menos e, se podera ser, que negociaran mellor. Eu dixen antes que se fai 30 e pico de anos que se fixo a autoestrada e está amortizada, eu quería pagarlle a un político o sueldo para que rescatara, non para que lle dara 30 anos máis, que eu non sei porque se dan 30 anos máis. Non entendo. Os políticos é unha cousa moi ambigua, é moi ampla. Os políticos son o señor Feijóo, que é o presidente da Xunta, que é o que ten as responsabilidades de goberno neste país, e o señor Rajoy, que ten a responsabilidade de goberno en España. E son os que teñen que decidir e chegar a acordos. Nós, o que temos, a nosa función é presentar propostas no Parlamento, que a veces son aprobadas, e despois non valen para nada, porque chegan a Madrid e tiranos a papeleira, pero quen ten a responsabilidade é quen goberna, os políticos que gobernan. Son os que teñen que tomar as decisións. Os que estamos na oposición temos a obriga de denunciar, de exixir, de propoñer e de chegar a acordos, como chegamos a acordos neste tema. Pero claro, o que non podemos é facer o tonto, porque xa chegamos dúas veces a acordos, xa pactamos dúas veces unha lei no Parlamento Galego, que despois chegou a Madrid e tiraron a papeleira. Iso é unha burla. Me permiten, porque teño a sensación de que estamos a dar voltas un punto sin retorno, non vai haber acordo, pero podemos probablemente avanzar en outros eidos. Unha cuestión, o terceiro carril en Rande nace morto? Nace xa colapsado? No, nacía. Engado. Nacía. Como nacía? Ese matiz non o pillo. Mira, o que pasa é que non sei se podo dicilo públicamente, pero eu teño un coñecido en Fomento, a nivel nacional, e lle fixen a consulta e dixen como é posible que solamente metades o tráfico por un carril novo, porque o que ides a facer son as antiguas colas que viñan xa de Moaña e de por alá. E dixome, pois a verdad que sí que nós tiñamos o proxecto feito, pero bueno, non pensáramos nesa historia e tal. Carai. Sí, pois decían que eran capaces de asumilo. Pois é da casualidade que despois sí que hubo unha serie, empezou a haber un pouco de debate e agora sí que xa permiten entrar á ponte, digamos, a entrada que está feita, eu ainda pasei onte por ali, sí que entra directamente aos carriles que se fai novos, pero tamén ten entrada á ponte... Iso é mérito, en todo caso, das alcaldías do Morrazo, que se plantaron e que lle exixiron a Consellería primeiro e a Consellería despois negociou no Ministerio de Fomento que os vehículos que accedían desde o Morrazo puidesen acceder ou ben aos carrís vellos ou ao novo, non? E, polo tanto, que mellorase. Pero, bueno, isto é unha cuestión técnica que esperemos que funcione mellor. Claro, pero a miña pregunta ten so aquel, é dicir, si isto está a costarnos preto de 200 millóns de euros, cando, por certo, o orzamento inicial era de 350 millóns de euros, e Audasa sacou unha operación de capital, unha operación de bolsa de captación de fondos por importe de 400 millóns de euros e ten que pagar os intereses financeiros de todo iso empeza a sumar, precisamente, engádese o que teremos que pagar a partires do 1 de xaneiro. Pero se aínda temos que pagar o terceiro carril de Rande e nace colapsado, entón, evidentemente, algo non se fixo ben no seu día. É unha pregunta, De momento, Eugenio, de momento, o carril non está en funcionamento. Dicir que vai nacer colapsado é como si dicir que un neno vai nacer cos ollos azuis ou non. Non, Patricia, non. Ainda non comezou. Ademais, eu non teño que debatir aquí, son vostedes, pero matizo a miña pregunta. Veremos que é o que pasa, eu creo que temos que... Claro, pero hoxe en día que a gratuidade, o que é unha evidencia, é que a Ponte de Rande está saturada. Moitas veces. O terceiro carril, plantexo deste xeito entón a pregunta, o terceiro carril poderá garantir fluidez no tráfico? Mais fluidez é evidente, eu creo. Se supón que é un 50% de beneficio de tráfico, non? Temos dous carriles, temos 4 carriles, vamos a ter 6, é un 50% de aumento. Advertimos os que andamos por todos os días na autoestrada de que no ano 48 que vence vai a estar moito máis atascado que hoxe. Hombre, evidente. Con crecemento do parque automobilístico. Polo tanto, a solución é que se empece a falar da autovía e que a tramos vaya chegando hasta Ferrol a poder ser.
No, iso é inviable totalmente, que haxa unha autovía que vaya desde Ferrol a Vigo libre de peaxe paralela á autostrada. O que estaba plantexando era unha vía de conexión desde... En Portugal hai unha autostrada e hai unha 28 o Salnés, que ven do mesmo sitio. Unha conexión desde o Salnés coa autovía da Meseta. A base de Vilagarcía a Pontevedra Vigo. Claro, pero facer unha autostrada nova ou unha autovía nova, eu creo que iso está fora da realidade. Eu creo que é moito... A 57, non? Sí. Pero non ata Ferrol. O que é... Pero chega... Fixeronse en 10 anos casi 200 kilómetros de autovías novas libres de peaxe en Galicia. Quero dicir, hai que buscar alternativas. Eu xa miro para o futuro. A cuestión é a financiación. Claro, pero o que dicía ao principio, pero que todo estamos facendo a conta, dadevos conta que empezamos, é dicir, isto no ano 73, onde había unha orden ministerial que decía que non podía ir máis aló do 2012. Eran 39 anos e non podía ir máis alá do 2012. E de repente estamos no 2017 e temos 31 anos máis por diante. Todo porque se fixeron unhas melloras e que incluso, porque fixadevos vos como é a película, que está escrito, que aquela plataforma que tropezou ca Ponte das Pías significou digamos, a prórroga de 20 anos na concesión da Audasa. É dicir, claro, é que non pode ser que se goberne un país ou unha comunidade autónoma deste xeito, é que non pode ser. Sin os cartos, claro, é dicir, facemos obra e, bueno, pois xa pagarán durante todas as xeneracións que veñen por aí. Claro, porque facer autostradas e facer estradas está moi ben, pero neste momento a Xunta ten unha débeda de compromisos de futuro de pagamento de autostradas que pagamos todos os cidadáns e paga todo o mundo, que están hipotecando tamén a posibilidade non xa de facer máis autostradas, senón de atender as necesidades da poboación nos servizos básicos, nos servizos públicos. Perdón. Claro, todas as autovías das que fala, dos 200 de kilómetros de autovía da que fala o Partido Popular, son con compromisos de futuros, que están todos os anos nos orzamentos, que son máis de varios miles de millóns de euros. Fala vostede de peaxes na sombra, non? Claro, peaxes na sombra, que... Non, non é mantemento, é o que se lle paga ás constructoras por facer esas autostradas, e por conservalas e por mantelas, efectivamente. Pero que se falamos de peaxes nas obras non facemos ninguna obra, entón, porque quero dicir... Agora xa non se pode, agora xa non se pode, porque xa chegou o límite, agora cos compromisos de estabilidade orzamentaria, o Partido Popular foi tan alá utilizando este mecanismo que xa chegou ao límite deste tipo de endevedamento, que son compromisos para o futuro. Entón, prácticamente non ten ninguna capacidade de maniobra para facer autostradas. De feito, agora, como por exemplo, a do Morrazo está pagando con fondos propios do orzamento anual. Por eso, non está pagando con este sistema. Hai capacidade, haberá hai capacidade para endevedamento do futuro, pero ademais que compromete non só o gasto en infraestructuras, compromete o gasto en sanidade, en gasto en educación, en gasto en servizos sociais. Porque, claro, non se pode gastar alegremente así, pero que iso que estou dicindo eu, pero que as hipotecas, que o que non se pode facer é, hoxe escoito o voceiro do Partido Socialista dicir que o Estado pague a rescate da autoestrada, cando o ministro do propio do seu partido foi o que asinou o convenio de que repercutan a peaxe durante 20 anos nos usuarios. Entón, que decidimos? A ver, Teresa, un 1% no ano 2011. Estamos un 1% no ano 2011. A ver, un 1% no ano 2011. O ministro de Fomento, o señor Pepe Blanco, o señor José Blanco, e ao cabo de ano pico, a señora Pastor ratificou ese convenio. Ratificouno e saiu unha foto no 2015 poñendo a primeira pedra, apuntándose o tanto de que era a impulsora da obra. Pero responsabilidade do Partido Popular hoxe non pide que se rescate por parte do goberno, se está asinado ese convenio, que ser un pouco tamén realista e sensato co que o Partido Popular vai rescatar. Hoxe o señor Leceaga dixo que asuma todo ese custe. Sí, pero eso non é o rescate, son dúas cosas diferentes, son dúas cosas diferentes. A obra que asuma ese custe, o Ministerio directamente. O que estaba dicindo ao principio. A ver, tería que ter xa ese criterio cando asinou. Volvo a explicar o meu plan. Ese cambio de criterio, eu creo que o Partido Popular nunca tivo un cambio de criterio. Nunca tivo un cambio de criterio. Intentar explicarlo 5 segundos. Sí, 5 segundos, pero están vostedes... Sí, 5 segundos. Vostedes tres. Eu creo que comecei dicindo que o que tiñamos que intentar era atopar unha solución, avanzar cara adiante, o que se fixo no seu momento no ano 2011, nunha situación de crise, no ano 2013 que empeorou a situación do ano 2011. Se a subera do 1% e estamos no 3,81 de momento, quere dicir que hai un 2,81% que será responsabilidade de alguén que non se chama Pepe Blanco, será porque Pepe Blanco acabou en novembro de 2011. Polo tanto, a diferencia,
Agora estamos melloras nunha na situación de estrada. avance económico e hai X usuarios, traballadores, non só camioneiros, hai traballadores que van diariamente a traballar a Vigo ou a traballar a Santiago e que teñen que aboar as súas peaxes. Non temos alternativa, non hai. A A57 non existe, por certo, de quen é responsabilidade que se parase, porque houve un momento de moito avance e agora xa non hai, e por outro lado, os que somos usuarios do tren, vemos que hai determinados días á semana, cando máis se utiliza esa vía entre Vigo e Coruña, o tren vai absolutamente saturado. E Luís Bará sabe exactamente igual que a min, que tamén o utiliza. E Renfe, o Estado, e polo tanto ten que ver co goberno de Mariano Rajoy, tampouco pon máis capacidade para a utilización deses trens que se podían usar para desatascar, polo menos por parte dos usuarios particulares, a autopista, e o mellor non habería necesidade de tanta obra, e o mismo, exactamente o mismo pasa co goberno de Feijóo, que o único que fai é calar e dicir, pois xa lle contaremos ao Ministerio, xa, bueno, pero usted conte ao Ministerio que hai unha necesidade, que nós temos a necesidade de que o sur e o norte de Galicia se conecten porque económicamente é imprescindible para o país. E o que pasa aquí é que o presidente Feijóo berra moito aquí, pero moi pouco ali. Esa é a sensación que temos, e moi pouco no Congreso dos Deputados, porque hai unha señora que se chama Ana Pastor que manda moito máis que a él, evidentemente. Señor Alonso. No, eu, xa como cidadano galego, preocúpame doblemente, non? Primeiro, porque representa un sector que está castigado con esta historia, pero tamén porque o sector productivo galego está castigado por eses precios totalmente. O sea, o levar mercadoría desde Tui a Ferrol vale o que estamos falando aquí, que son 90 euros. O gasóleo temos o gasóleo máis caro de España. Que pregunta? Canto costa rechear o depósito de combustible? Pois un camión pesado consume entre 35 a 40 litros cada 100 kilómetros. Como temos 400 de ida e volta a Ferrol, pois xa ten usted a conta rapidamente. 175, 180 euros todo eso hai que repercutirlo que nos costa no prezo, o gasóleo. Máis 90 de autopista, de autoestrada son o que é. Entonces, levar mixilóns a Ferrol é carísimo. Traer leite de Ferrol para Pontevedra é carísimo. E xa non digamos, se temos que marchar para o resto de España e de Europa, porque hai que ter en conta que, inda que estamos en España, se supón, no País Vasco acaban de nos poñer ahora un peaxe nunha autovía, estános cobrando por pasar para Francia desde fai uns días, non? Que xa vai quedar para toda a vida, é un conto parecido a A28 en Portugal, non? Era unha cousa momentánea, pero levamos uns cuantos anos e seguimos pagando. Ahora pagamos aí, en Francia, Bélxica, Holanda, están nos cobrando xa por pasar por carreteras convencionais. Por lo tanto, iso da liberdade de movimento de persoas e cousas por Europa é mentira. É mentira, estou falando do sector productivo, galego neste caso, que poñer un produto noso en Europa, cada día hai máis trabas e máis problemas. Os camioneros sufrimos todos os días, non? Perdón, o que quería facer fincapé é que esta diferencia que existe de que en uns sitios se pagan é gratuito e noutros non, por exemplo, a zona do Morraso, pois dadevos conta que ten camiño aberto para ir a Vigo directamente, pero se quere vir a Pontevedra, ten que pagar. Entón, eso digamos que no século que estamos non pode ser. Temos que ter todos igualdades de dereitos, non? Entón, volvemos ao mismo, se unha obra está amortizada, por que seguimos meténdolle custos? Ao contrario, fagamos que a xente se mova, e para nós, para a zona de Pontevedra, Marín, Pollo, todo isto, imaginadevos o que son no verán, as praias e todo isto se vería totalmente tamén moi mellorado polo turismo dunha zona e doutra, non? E non esquezamos o Salnés, Vilagarcía, exactamente, xa falamos de eso. As comunicacións cara o Barbanza, por exemplo. E quero lembrar sempre que xa nombrei antes, creo, Redondela, porque a verdade é que eu que son tamén máis da área do sur, a verdade é que a peaxe do Morrazo quedando a de Redondela non ten sentido. Aí sí que veo tamén un agravio da cercanía, ademais é unha vila que foi afectada pola obra tamén. Directísimamente, e, bueno, creo que tamén ten... Podíamos acordarnos en ese sentido de Silleda e Lalín. Por que Silleda e Lalín pagan e os de Ourense non?
Claro, claro. Eu non quero que paguen os Ourense, eu non quero que paguen ningún. Eu, entendendo perfectamente as reivindicacións dos transportistas, dos cidadáns... Por esa transferencia, basicamente. O que me gustaría dicir é que non hai que eludir aquí as responsabilidades políticas de ninguén e botarlle a culpa a unha persoa, a un político en concreto, porque, insisto, é unha estrada de peaxe estatal, que hai moitas no estado de peaxe, no resto de Europa, e quero dicir, non é algo que o mellor sexa o máis o máis axeitado o que máis nos agrade. Me permiten, yo enseguida, a volta de publicidade, retomamos neste punto. Seguimos en Contrastes, Canal Rías Baixas. Entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe falando dos prezos das peaxes da autoestrada do Atlántico, un tema que ten moito aquel, están a demostralo precisamente os nosos 5 invitados de hoxe. Antes desta última pausa publicitaria, falaba Juan Loureiro, presidente da Federación de Asociacións de Veciños Castelao de Pontevedra, de agravios comparativos. E hai, evidentemente, algúns moi notorios, que están relacionados precisamente con que uns pagan, outros non, e que, por exemplo, perxudican as posibles, digamos, interrelacións comerciais, supoño vai por aí, non? Vai por aí, sí. O Morrazo ten máis fácil relacionarse comercialmente en todos os eidos con Vigo que, por exemplo, coa capital da provincia ou co norte da provincia ou co Arousa ou Salnés, por exemplo, non? Vai por aí. Iba por aí totalmente. E, polo tanto, entendo que a reivindicación do seu colectivo permanece intacta no senso de que se eliminen esas peaxes ou se bonifiquen eses usos. Totalmente, totalmente. É dicir, que se faga o mesmo que se está facendo co Morrazo. É dicir, se neste momento se fai cargo a Xunta e o Estado a 50% do que supón, pois nós o que estamos pedindo, independentemente de que entendemos que debía ser aberto e libre e gratuito para todo o mundo, vale? Pero por lo menos o tramo de Pontevedra a Vigo, que a parte que nos afecta a nós, pois se toman as mesmas medidas que se tomaron daquela ca zona do Morrazo, non? É Redondela, que me esquecía tamén, que tamén nos chaman de Redondela. Por certo, cando fora o fragor de aquelas protestas protagonizadas, aquelas manifestacións protagonizadas pola plataforma antipeaxe, asistimos a moitas caravanas, pagando con céntimos e cousas así. Hoxe en día prácticamente non hai ese tipo de movilizacións, pero aínda quedan algúns que practican o que poderíamos chamar simpa. Sí. Bueno, temos aí unha peza que podemos, por favor, emitir a continuación, moi breve, precisamente da experiencia de dous pontevedreses, un deles, concretamente, relataba así o que fai cada día. Dos hombres llevan 16 años sin pagar el peaje de Pontevedra a Vigo por una cuestión de insumisión. Hoy hacemos el trayecto con ellos para comprobar su rutina. ¿Cómo empezó todo? Trabajando en Vigo y viendo que un 10% del salario se me iba en el peaje. La primera concesión me parece que fueron 25 años. De repente, no se sabe muy bien por qué, cuando ya estaba a punto de amortizarse, ya estaba amortizado, no hubo otro puente, no hubo otro túnel. No entendemos qué obra faraónica se hizo para que el plazo de concesión se tuviese que ampliar hasta el 2047. Liberan un peaje en Rande que nosotros no somos perceptores de esa gratuidad. Es más, no es gratis, lo pagan todos los gallegos porque lo paga la Xunta con un conteo especial. Una obra que ya está amortizada y que considero que es una cafrada el prorrogar la concesión, no la voy a pagar, salvo que lo diga el juez, pero no porque lo diga Eudasa y utilice todos sus mecanismos para utilizar el poder a su servicio, cosa que me parece fatal. No soy un defraudador, pago mis impuestos, gustosamente. ¿Qué sueles hacer cuando llegas aquí? Digo que no tengo dinero, procedemos a solicitar derecho de paso. Hola, buenos días. No tengo dinero, otra vez. Yo intento identificarme. ¿Vas a decir el domicilio? No, mi domicilio no te estoy obligado a dar. Yo voy a cambiar de vía, que mira lo que hay. Y llamamos a la Guardia Civil otra vez. No tenemos carta. Nunca me reclamaron. Fírmalo tú si quieres. No. Reivindico, el precio es ultra excesivo. Desde Pontevedra hasta delante de Rande, 14 kilómetros a 0,25 euros el kilómetro. Son de lo más caro, no de España, sino del universo galáctico. Sí, vai pola outra estrada, é dicir, non o fan salir por Vilaboa. Non. Mas ten unha ventaxa, porque fixadevos que vai por onde hai unha persoa, porque polo automático non o pode facer, porque o outro toma nota e... Claro. Está todo estudiado. Portugal non teñen barandilla e fai moita xente, non? Sí, tamén por despiste, non? Tío, sabes mellor. Pero logo chega a receita a casa. Sí que chega a receita a casa. Bueno, é evidente que este tipo de insumisión non sería, bueno, el di aí no vídeo que si todo o mundo fixera,
alguén en unha mesa en Madrid tería que tomar unha decisión. Home, eu non sei se é o vieiro máis axeitado, non? Pero o que é evidente é que reflexa un Estado tamén, non? Como o de moita xente que emprega a Nacional 554 ou a Estrada de Vilaboa precisamente como atallo para desplazarse ata Vigo. Hai prezos que ademais son moi chamativos. Si finalmente a suba é de o 3,81 e non aínda máis, os turismos pagarán na peaxe Pontevedra-Vigo de 3,60 actualmente a 3,73. Santiago-Pontevedra de 5,35, señores diputados. Bueno, no seu caso dende Vigo, habería que engadir, non, sería o mesmo, perdón. 5,35 pagan a 5,55, pasan a pagar. Non queremos falar ya, verdade, do que costará o tramo completo para os camioneiros, como antes reflexaba Ramón Alonso. Bueno, hai alguna alternativa realmente para isto? Ou teremos que tragar? Non hai outra. Eu creo que o que dicía ao principio, a alternativa do ano pasado, o investimento que non se fixo en Galicia en infraestructuras, en concreto co AVE, por parte do Estado, no ano 2017, ascende a máis de 400 millóns de euros. Non é inviable que o Ministerio de Fomento asuma eses 400 millóns de euros que se nos deben en investimentos. Non é algo que non nos correspondese a nós, é que é o que se debe a Galicia, que sexa o Ministerio de Fomento quen asuma eses 400 millóns e quen asuma as peaxes. Se non é posible na súa totalidade, as bonificacións non son inviables, non son imposibles. Que as administración asuman unha parte desas bonificacións, que outra parte desas bonificacións sexa asumida polos usuarios, ou mellor a parte dos peaxes tamén a temos que pagar entre todos, e que a Audasa, que vai gañar máis porque vai ter máis persoas que utilicen a autopista, pague tamén a BOE unha parte. Cando falan vostedes de bonificacións, imos volver ao punto sin retorno, porque claro, o 1% que firmou Blanco, agora o 0,9% do que firmou en 2013 Ana Pastor. Desas infraestructuras que vostede di que lle deben a Galicia, eu apostaría por buscar alternativas. Non o digo, tamén o din vostedes. Por buscar alternativas. Primeiro xa temos un tren rápido de Vigo-Coruña, xa temos esa alternativa. Proba esa alternativa o luns pola mañán e a ver cantas veces o podes coller. Haberá que aumentar, pero está claro que se hai alternativas, a xente utiliza as alternativas. Quero dicir, isto é a pescadilla que se morde a cola, entón con Audaz, se metemos aos 400 millóns que poderíamos investir en facer alternativas, unha autovía, en facer outras estradas, en buscar outras vías, fomentar o transporte público, porque claro, moitas veces o que digo, hai convenios moi blindados que agora podemos falar e exixirlle a Rajoy e exixirlle a Feijóo que cumplan, que fagan algunas cousas, pero cando chegan outros ao goberno ven que eses contratos son infalibles e non se poden rescindir. Polo tanto, eu apostaría por mirar ao futuro e que porque sí, xa non lo piden os cidadáns, non lo piden aos políticos, para poñernos de acordo para buscar alternativas tamén a PNV. Por suposto que bonificacións nas peaxes para os transportistas, na comisión que temos en Madrid, sé que por fin conseguimos a transferencia, porque dende aquí vamos a seguir pedindo a transferencia. Entón chega ali, non la tiran gobernos do PSOE, co bloque, gobernos do PP, bueno, porque son estradas de toda España, con apoios puntuais, non gobernou directamente, pero estivo apoiando cando teña representación ali en Madrid. Polo tanto, eu aposto, xa digo aquí agora que pareceme que estar dicindo que uns fan as cousas ben, outros fan as cousas mal, cando realmente agora vemos que hai dous convenios moi recentes que son moi similares, quero dicir que temos que pensar e temos que buscar unha alternativa a PNV. Non é que un fixera un convenio mellor que outro fixera un convenio peor. E agora o señor Rajoy ten a responsabilidade, non, porque o señor Blanco sinou ese convenio tamén. Esa ampliación da Ponte de Rande, que, insisto, dende o sur de Galicia non sei se era o máis apropiado para mellorar os transportes e para ter alternativas Vigo-Pontevedra e para que a área metropolitana de Vigo e o sur de Galicia estivese máis equilibrado en canto a estradas, en canto a pago de peaxes. Por certo, un elemento máis. Se os grandes beneficiarios, teóricamente, destas obras en Rande e Santiago son, digamos, os tráficos máis cercanos, finalmente, como consecuencia do que se firmou no seu día por ambos ministros anteriores, ten que pagarse eso, porque a Audasa nunca perde. É xusto que, por exemplo, alguén que utiliza a autoestrada entre Ferrol e Coruña teña que pagar? Pregunto. Porque ten que pagar.
Claro, Sí, porque ten un incremento da peaxe. Sí, tamén ten incremento, Claro. Hai un peaxe na Barcala que tamén Digamos, se suprimiu a co parte do Morrazo. prorrateada, ¿no? Por decirlo así, ¿no? Sí. Hombre, imagínonos que non estamos na área, aquí máis ou menos todos somos usuarios da zona do sur, Sí. pero igualmente, cando se eliminou a peaxe do Morrazo, eliminouse tamén a Barcala, no norte, coas mesmas condicións. Quero dicir que hai treitos que usamos menos, pero que tamén está igual. Tamén temos, curiosamente, en Galicia, a peaxe máis barata de España, que é a de Bayona, que tamén solicitan que se retire, que é verdade que unhas estradas de pago, a verdade que nunca son agradables para ninguén, pero é a máis barata de España tamén. Quero dicir que seguramente estaremos nos dous extremos, polo tanto, busquemos alternativas Con ás respecto estradas de ás pago. bonificacións, hai autoestradas no Estado que teñen bonificacións que non son compensadas, porque son política de empresa, é dicir, que aqueles usuarios que utilizan con máis frecuencia a autoestrada fanlle bonificacións e fanlle descontos. Iso en Galiza prácticamente non existe. E aquí, cando hai bonificacións, tenes que pagar o Estado, o sector público, isto non é de recibo, non? No, hai unha, pero precisamente temos ahora que devolverla. Claro. Porque A de volta de Pontevedra a Vigo. A volta de Efectivamente, Pontevedra a Vigo, porque Audasa nunca o que estaba perde. dicindo é que aquí, cando se estableceron bonificacións, foron que a cambio tiña que o Estado pagar a compensación. Cando noutras autoestradas no Estado hai bonificacións que son política de empresa que fai reduccións para aquelas persoas usuarias que utilizan máis autoestrada, que fan máis kilómetros, que utilizan máis días ao mes ou que fan o percorrido completo. Por certo, Teresa, o próximo martes imos presentar unha iniciativa no Parlamento Galego onde propoñemos, entre outras cousas, estas bonificacións. Propoñemos que se suprima a peaxe entre Redondela e Vigo. Propoñemos que non se suban as peaxes no 3,8%. Pero esa proposta... Esperamos que o Partido Popular... Esa proposta máis, que cada vez que haxa unha cola que sexa de máis de medio kilómetro, que se levanten a barreiras. Iso tamén o propoñemos. Tamén está na proposta que se sancione a concesionaria, que se faga un protocolo no caso dos atascos, efectivamente. Saber o que se pode cumprir o que non se pode cumprir. E, por exemplo, tamén que a concesionaria pague o IBI, porque é un escándalo que teña unha bonificación do 95% do IBI que debería pagar os concellos por unha lei franquista do ano 73, é dicir que terían que pagar uns 50 millóns de euros aos concellos polos que atravesa por o dereito de ocupación do territorio e non está pagando porque ten esta bonificación. Todo isto propoñémolo nesta iniciativa, entón queremos contar co apoio do Partido Popular para que despois adquira ese compromiso e negocio co Ministerio, xa que crearon esa comisión bilateral, sei, con máis alto nivel, para facer unha xestión diaria da P9 que non se ve por ningún lado, porque a xestión segue sendo desastrosa. Esperemos que sirva para algo esos acordos. Eu quería insistir en que, perdón, quería insistir en que no ano 48 polo Ponte de Rando non se pasa. E non o digo de broma. O sea, está colapsado. Eu sei tamén que aos políticos non lle gusta nada o pasar unha nova rúa por unha zona determinada, porque a xente suele inventar, pero non hai máis remedio. O sea, non hai solución. Hai moitas opcións. De que? Mira, ti imagínate agora mesmo se ti abres a autopista e o pos gratis desde Vilagarcía, por exemplo, ata Pontevedra, o que pretenden facer, digamos, enlazando a circunvalación de Pontevedra, que acaba no nudo do Curro, é que fixadevos que os mellores zonas, digamos, os vales, acabamos con eles. Metemos polo medio e medio da mellor zona que hai por, digamos, por Albe, por esa historia, bueno, non, máis alá en Curro e por alá. Hai que priorizar. Claro. Aí discrepamos, por exemplo... Pero, a ver, que non pode ser, que estemos metendo... Cando se fixa a autoestrada actual, non pode ser. Era unha navallada para Galicia, iba a estropear Galicia inteira. O que non pode ser é que pasen 30.000 vehículos por Salcedo, pola estrada estatal por Salcedo, que fan que sexa invivible estar ao lado desa estrada, cruzar esa estrada, que non é posible, que está completamente atuida de coches. Que sí, estáis todo de acordo. Ese tráfico hai que sacalo, e hai que sacalo por circunvalacións nas zonas urbanas. Claro, facer unha circunvalación pola Fracha ou por onde sexa, ten un impacto, desde logo, no territorio, pero o ben é maior que o impacto negativo que poida ter, porque o que temos que sacar é o tráfico das zonas onde vive a xente, sobre todo o tráfico pesado. Entón, claro, sempre hai que pagar un custo que ten unha afectación no territorio. Pero nos entendemos que si se abre, si a autopista deixa de pagarse, a maioría do tráfico iría por aí. Cousa que agora mesmo... Perdón, non se colapsaría? Sí, eu penso seguro. Pero seguro foi de sempre a argumentación a contra que se utilizou. Pero seguro que é moito máis fácil
meter digamos, se hai que ampliar a autopista con capital público, non con empresa privada, primeiro, debemos lembrar que os terrenos que están pegados á autoestrada están afectados por 100 metros de distancia. Co cal, se hai que expropiar, os seus precios son moi inferiores a, digamos, expropiacións que suceden, por exemplo, o do nudo do curro, de curro que temos aí, que hasta a xusticia foi. Co cal, quero dicir que eses custos son moito máis baratos que facer unha cousa nova, moitísimo máis. Pero mira, se metes en Vigo ese flujo novo que vai a entrar aí, sendo gratuito, Vigo que fai? O sea, a autovía esta que están falando de... O tramo urbano, A A57, a posible A57. A posible. A posible A57. Esa se supón que chega a Peinador... Eso está parado onde hai, non sei cantos anos en Madrid. Non sei por qué. A mí non me preguntes, que nós non gobernamos. Se supón que chega a Peinador. É unha Y, vai para Vigo e para Ourense. Correcto. Eso sí que descongestiona, baixo o meu punto de vista. Ora, se usted mete o que vai agora para Vigo ciudad e lle incrementa un 50 ou 60%, e no ano 48 será o 200%, que fai Vigo con ese flujo de xente, de coches? Pero podemos estar de acordo en que hai zonas que sí que son necesarias, ao mellor, facer esa traslación, vale? Pero o que non é de recibo é que teñamos a autoestrada, porque podedes ir por ela todos os días, o tráfico baixou moitísimo. Escoitábamos antes a un veciño que decía... Baixou moito ata chegar a Rande. Hasta fai 2 anos. Claro, claro. A partir de Rande cambia moito. Claro, pero se vos fixades, hai uns veciños que decían que é moito máis seguro. Pero por que é moito máis seguro? Porque os que andamos en carretera todos, nos vale a pena pagar o peaxe e non arriscarnos a pasar, que na Nacional temos un radar cada 20 metros. Vale? E se vos fixades, e non estou dicindo que coincida, e non son experto no tema, pero se vos fixades, parece que toda a sinalización que existe na Nacional, nas carreteras libres, nos abocan a ir á autoestrada. Fixadevos ben, en zonas que se podía, digamos, xa non digo adiantar, porque non quero, pero que hoxe en día, cos coches que temos, é imposible ir a 50 en tramos determinados. Pois hai que ir. Xa sei que hai que ir, claro que sí, estou completamente de acordo, pero claro, se despois temos por outro lado a presión recaudatoria dos radares, temos un problemaza, nos abocan a todos a ir a autoestrada, co cal, máis beneficio, e despois eso, decir, porque a mí me consta que hubo unha época que, se vos dades conta, por exemplo, para ver os incumplimentos da empresa, vos dades conta os laterais que están do lado da autoestrada, bueno, pois se limpan todos os anos. Bueno, pois a mí me consta que a Audasa lle pedía unha subvención á Xunta de Galicia para fazer esa limpeza, é dicir, é que é rizalo o rizo, isto non pode ser. Pero non paga a retirada da herba da pampa que hai polo país adiante dende que a colocaron nas medianas da autopista, por exemplo. Ahora hai un convenio que acaba de firmar a Xunta de Galicia, concretamente creo que é a Consellería de Medio Ambiente, que se vai gastar unha pasta enorme en sacar as pampas, a herba esa tan bonita e tan florecente que temos por aí adiante. Que consume casi como eucalipto. Que ademais está, digamos, que se traslada a outras zonas que é invasora total. É unha especie invasora, non? Pois creo que son millóns de euros o que se van a gastar aí tamén, é dicir, a Xunta de Galicia. Entón, é que sempre vamos ao mesmo. Sempre estamos invertindo en empresas privadas. Parece que me perdone a diputada do PP, non é contra... Parece que todo estamos mirando para as empresas privadas, e os veciños e as veciñas, os nosos bolsillos, os petos van a menos, van a moito menos. Os salarios xa son como son. Ahora metelle ti o que dicía o compañeiro, o veciño, decía, a ver, que o 10% se me vai dun salario de, xa poño 1.000 euros, que hoxe en día 1.000 euros é unha riqueza. É un pastizal. Exacto. Entonces, como facemos? O que vexo é que estamos aquí, somos conscientes de que esa infraestructura está amortizada. Si está amortizada, pues, señores, ciérralo, é dicir, apagamos con el tenderete, e a partir de aquí, é unha pregunta que me gustaría facer, perdona, Eugenio, me gustaría facer. Desde logo, eu estou escoitando das transferencias, pero eu fago unha pregunta. Si hai transferencia, vai haber consenso por parte dos partidos políticos en que sexa o máis axiña posible
gratuito toda autoestrada. Pregunta para os tres. Falta por lo menos falta Sí, Marea no, pero tamén, bueno, pero aquí creo que están tres. daqui deberíamos sacar un compromiso por lo menos de que os veciños e veciñas saber o que nos ven. A ver porque, que dicen. Claro, a ver que nos contestades, por favor. O que se sabe, o que está claro, é que non podemos enganar a ninguén, é que a transferencia non supón a eliminación de peaxes, é dicir, non supón que en Galicia o goberno galego poida decidir eliminar esas peaxes, pero sí é verdade que xestionando de aquí a hora de bonificacións, das que falaba tamén o señor Barra noutras estradas, sabendo os traballadores coas mercancías, as frecuencias diarias, os treitos nos que hai máis tráfico, porque eu creo que tamén hai que medir moito o tráfico dos treitos para saber onde son as bonificacións máis axeitadas. Non cabe dúbida de que cando se xestiona dende Galicia, eso é máis coñecido, porque aquí estás falando da zona do Curro, estamos falando do tramo de Redondela, do Morrazo, estamos falando de zonas concretas, de Mos, de Porriño, de alternativas de autovías que coñecemos perfectamente. Habería máis sensibilidade. Moita máis sensibilidade, eu creo que moitísima máis sensibilidade, porque quizáis o ministro de Fomento fale nun montante, como dixe antes, de estradas do Estado. Non teña a coñecemento e a sensibilidade concreta que podemos ter os usuarios directos desas estradas. Esa é unha opinión que eu creo que... A min gustaríame citar unha frase literal do ministro de Fomento, do 13 de maio, que dixo: la titularidade tiene que seguir donde está. Por lo tanto, eu creo que con iso, pouco máis podemos dicir, non, habería que ir ao ministro de Fomento. E o fuste a titularidade, desa argumentación ten que ver con unha cuestión orzamentaria, supoño. Non. A razón que dou na súa última comparecencia foi que facer a transferencia era unha ameaza para a unidade de España, porque, tal coas tensións territoriais que hai en España, virían ya a seguir outras demandas semellantes de outros territorios, de Cataluña, non sei que. Non é unha ameaza, pero si é verdade que ele fala do montante, a razón é política, e hai unha decisión política en Madrid de non facer a transferencia. E con respecto ao rescate, o que decimos desde o BNG é, primeiro, se hai 4.000 millóns para rescatar as radiais madrileñas, porque están postos nos orzamentos do Estado xa. Ninguén rescatou esas radiais hai unha sentenza judicial, levo escoitando eso, ainda non se rescataron. Pero vanse rescatar e xa se puxeron nos orzamentos do Estado. Por lo tanto, se hai para esas, tamén debería haber para as galegas, porque iso ten que rescatar con fondos do Estado, porque foi o Estado que se beneficiou ao longo de todos estes anos pero se falamos por esa regra, da P9, pola privatización e polos impostos que paga. É que se falamos así, tenemos, se hai peaxe e bonificación para Morrazo, hai bonificación para Redondela, hai bonificación para Sanlés, hai bonificación, é dicir, hai que falar nun conxunto concreto. E claro, se hai para as radiais de Madrid, hai para Galicia, hai para Cataluña, hai para Andalucía, hai para Extremadura. Bueno, pois entón, falamos se hai para Morrazo, os veciños de galegos dirán, se hai para Morrazo, se hai para Morrazo, como iba no 2006 no bipartito, hai para... de Madrid van a ser gratis, ou non? É que as de Madrid ainda non están rescatadas, eso xa para empezar. É que levamos coitando eso cando se rescaten en Madrid van a ser gratis? Pregunto. Non creo, que non, eso non é garantía. A transferencia dunha estrada non é garantía de que se libre de peaxe. Estamos falando de rescatalas para o público, se sean de propiedade pública. Claro. Sí. Aquí estamos de transferencia ou rescate, que é diferente. Pero os usuarios... Pero quero dicir que non se pode facer demagogia. Que importa nos pouco que nos cola Audasa ou... Non se pode facer esta demagogia. Iso hai que estudalo, iso hai que non vai ser gratis. Hai que ten que haber unha compensación. O rescate son 1.500 millóns de euros, máis menos, 1.500 millóns. Eu prefiro que eses 1.500 millóns... E Audasa non porá encima da mesa... E logo pode ir ao xulgado, cuidado, o lucro cesante. E logo pode ir ao xulgado e o mellor é moito máis. Eu prefiro, dende o punto de vista do Partido Socialista, eu prefiro que eses miles de millóns de euros se utilicen en mellorar os servizos públicos, sin dúbida ninguna, que temos que seguir pagando, haberá que ver como se pode ir facendo para mañar a baixada das tarifas e para exixir a Audasa que cumpla os seus compromisos e coas súas obrigas, porque non está cumprindo efectivamente, pasando pola herba da pampa ou pola limpeza ou o mantemento da estrada, pero eu prefiro que eses miles de millóns, por exemplo, os postos do traballo, exactamente, que xoga cos traballadores, que os vai movendo dun sitio a outro, cada día segundo lle convén. Que cada vez son menos. Aí concordamos, porque eso xa hai sitios onde non hai nin persoas, É unha cuestión de elixir. Hai sitios que só hai cabinas. Sí, cabinas, nada máis. Eu creo que neste momento, creo que é máis razoable, hai que ser razoables, hai un convenio que se implicou a ampliación. Rachar con ese convenio vai implicar cartos, sexa para o Estado ou sexa para a comunidade autónoma. Eu creo que é moito máis razoable, no momento no que estamos, investir en educación ou en axuda á dependencia que no rescate dunha estrada que ao mellor nalgún momento hai que plantexarse. No 2048, cando sexa, que sabemos o que vai pasar no ano 2048? E que outras infraestructuras vamos ter? Sí, é verdade que despois vería a petición de todas as estradas estatais. Así en cadea, e que eso tamén é certo, non é ninguna... Gustaríame que cando negociaran con Audasa non sempre houbera incrementos, senón rebaixas. Sí, totalmente de acordo. Os políticos que lle pagamos o sueldo todos,
cando se sentan cos responsables da Audasa, e lle dicen o 1% máis ou 2% máis, 20 anos máis de... Eu non entendo, non podo entender como se por 30 anos se fai a autoestrada inteira, por facer un cachiño se dan 20 anos máis. A mí non me dan as contas. Eu creo que deberían vir Porque Pepe Blanco e Ana Pastor a explicarlo aquí. Non se corresponde. Que sería moitísimo mellor. Sería a maneira de que entendésemos todos. Entón, vai sendo hora de que se senten e empecen a pedir rebaixas de peaxe, non aumentos, rebaixas, porque o 80 ou que sea por cento está amortizado. Por lo tanto, eu non teño que pagar por andar por o 80%, teño que pagar por andar por o 20%, que se debe, que será o acceso a Santiago e será a ampliación do Ponte de Rande. Ou no seu día o tramo de... Preto de 200 millóns de euros, que o ritmo que recauda Audasa está pagado en 2 anos. Fácil. Bien, pero se eu, siquera estou en contra de que a empresa gane diñeiro, pero non tanto. No, evidentemente está para gañar diñeiro. Ingresa, segundo as súas contas, 138 millóns de euros ao ano. Os cales son beneficios 46 millóns, 45 ou 46 millóns. Correcto. Son beneficios libres de impostos 46 millóns cada ano. Iso dá eu creo que é o momento de que o político que se sente a negociar con eles as tarifas e máis a ampliación de plazos sea ao revés. Empece a cortarlle plazos e a cortarlle precio. Digo, nada. É que unha das propostas aí o Partido Popular. Eso vale para todos, vale para todos, vale para todos. Eso vale para todos. O que pasa é que quen se reúne con Audasa son do Partido Popular. A hora de facer a liquidación, o que dicían aquí os diputados, é que rescatar costa 5.000 millóns, por exemplo, non? Vale, pero a hora de liquidar tamén hai que descontar os incumprimentos. E ao mellor igual se imos polo libro, ao mellor eu non digo que nos deban, pero ao mellor a factura a pagar pois son 1.000 millóns ou unha cousa así, e ao mellor é asequible decir, pois non nos plantexamos agora, pero sí que ao mellor o Parlamento Galego di, bueno, pois no 2025 temos que conseguir que isto sexa, poño 2025 por poñer algunha data, para nós que sexa mañán, e volvo a repetir como cando empezamos, nós a semana que ven imos empezar, ao mellor tomamos decisións que igual volvemos aos céntimos e atascar unha serie de cousas, non o sei, non depende de min, pero depende de xente, entonces fagamos as cousas con sentidiño, pero fagámolas que realmente o vexamos todos nós, non hipotequemos o futuro de ninguén, porque isto xa non ten nome, de verdad que non ten nome. Bueno, pois ata aquí chega ya este Contrastes de hoxe. Había tema, verdade? Había tema para 75 minutos de programa que levamos xa, e aquí remata precisamente. Moitísimas grazas aos cinco pola vosa presenza, pola vosa participación. Convencido de que teremos que volver a falar de autopista, da autoestrada, perdón, e das súas peaxes e prezos. Moitas grazas a todos vostedes tamén, e ata o vindeiro mércores aquí de novo, en Canal Rías Baixas, en Contrastes, desde o Pazo da Cultura de Pontevedra. Boas noites.